Finanzar. Non digas finanzar. En galego hai unha serie de substantivos rematados en zo ou za que poden crear confusión ou usar o verbo correspondente. Poño vos tres exemplos: diferenza, sentenza e finanzas. Son tres substantivos que, como vedes, rematan en za. E por iso é un erro moi común facer o verbo igual: diferenzar, sentenzar, finanzar. Pero estas formas son incorrectas. As terminacións dos verbos correspondentes non son en zar, senón en ciar. De diferenza, diferenciar. De sentenza, sentenciar. E de finanzas, financiar. Pola contra, no caso de espazo, sí que temos o verbo espazar. E no de terzo, terzar. Neste caso, é incorrecto rematar os verbos en ciar. Nin espaciar, nin terciar valen. Hecho que hai, digo cho eu.